Bueno, boas tardes a todos. Somos alumnos do IES Alexandre Bóveda, de Vigo, e imos presentar e expoñer un proxecto que fixemos no noso centro que chamamos o Fenómeno Bata ou o Proxecto Bata. Bueno, primeiro, antes de nada, creo que é importante explicar por que todos levamos postas as batas. Bueno, estas batas son batas que é moi común que as vexamos por aí, pero que realmente non as vemos tal e como son. Son as batas que levan as mulleres nas aldeas, cando van coas vacas, limpan a casa, traballan na leira, fregan os platos, cuidan dos nenos. Poden ser de flores, con mangas, lisas, a rayas, cruzadas, con botóns de calquera xeito. Pero todas cumplen a mesma característica, que son todas uniformes de traballo. Quizás nos resulte un pouco estrano pensar nunha bata como un uniforme de traballo, pero é o que verdadeiramente son. A bata esconde unha muller que realiza un traballo constante, diario, non remunerado, e que sempre superpón as necesidades dos que a rodean as súas propias. Ninguén valora este traballo. Supónse que ela o debe facer en un traballo totalmente invisible. Entón, a bata convértese no símbolo desta labor que ninguén representa, ni que ninguén recompensa, en que se ve presente en un montón de cousas na nosa vida diaria, tanto na sopa que nos sirva a nosa muller, ou nai cando chegamos a casa, ou na camisa que aparte planchada e lavada no noso armario. Hai moitas mulleres no mundo que levan bata. Algunhas delas levana exposta por fora, lucíndoa durante toda a súa longa xornada laboral. É o caso das nosas aboas e bisaboas, mulleres traballadoras, no campo, na casa, no mar. Son mulleres que sempre esconderon baixo esa bata o que elas verdadeiramente eran para exhibir o traballo que era oculto pola bata. Pero despois trabucámonos e pensamos que a bata é algo meramente rural e anticuado. A bata é algo que tamén está presente nas cidades, en actualidade. E ás veces quizás non as veamos, pero é porque van por dentro. Son batas que están ocultas. Hai moitísimas mulleres nas cidades con bata. Hai médicas con bata, hai empresarias con bata, hai profesoras con bata. Son mulleres que despois de traballar chegan a casa e seguen a traballar nas tarefas domésticas, cuidando dos fillos, facendo a comida, realizando infinidade de tarefas que non somos quen de valorar. Con esta exposición o que queremos facerlle reflexionar sobre a bata como un símbolo da desigualdade no reparto de tarefas segundo o xénero. E tamén chamar a súa atención sobre esta prenda que, aínda que de distintos xeitos e con diferentes estampados, levan a miles de mulleres no mundo e que sempre agocha ese traballo invisible que ninguén recompensa. Queremos que pensen que este traballo debe ser recompensado por fin, como merece. Sen máis preámbulos, damos comezo á exposición. Vou falar un pouco da educación en xeral e concretamente da educación sentimental. Atopámonos actualmente no medio dunha gran confusión educativa, na que o problema non radica no se os centros cumplen ou non as funcións, senón que é necesaria unha redefinición desas funcións. Ata hai pouco, ninguén cuestionaba que a función dos centros era transmitir a cultura e o coñecemento, como ninguén reparaba na función máis importante na vida dos alumnos, que é a función socializadora. Todo isto sen ter en conta as demais funcións que algúns centros desgraciadamente fan, ou pode ser expendedor de títulos, xardíns de infancia ou seleccionadores para o mercado laboral. Dentro desta función socializadora hai que incluir un currículum oculto que ensina sutilmente a obedecer a superiores, a aceptar as jerarquías e a orde establecida, así como unha serie de normas e valores que crean individuos que aceptan o estado das cousas dunha forma incuestionable. Este proceso de socialización ten lugar na escola, xa que as familias xa perderon esta capacidade e a importancia dos medios de comunicación como xentes socializadores é cada vez maior. O mundo cambia cada vez máis rápido e a educación exixe unha reforma. Unha reforma que axude a afrontar os problemas derivados deses cambios durante as idades nas que máis afectan as persoas, como é a adolescencia. As propostas son moi numerosas, pero de momento non hai resposta.
Os centros educativos parecen ser un lugar bastante axitado para afrontar este reto, xa que na escola ou no instituto onde un alumno se encontra nunha relativa igualdade e tamén onde se realizan todos os procesos que interveñen na aprendizaxe, como poden ser os conflitos sociais, afectivos e cognitivos. Polo de agora, a escola segue a centrarse na memoria e de vez en cando na racionalidade dos alumnos, deixando na maioría dos casos o seu lado sentimental e afectivo. Estudos non tan recentes demostraron que é máis importante a inteligencia emocional que o coeficiente intelectual. A inteligencia emocional. A inteligencia emocional comprende un conxunto de habilidades como o autocontrol, o coñecemento dun mesmo, a motivación ou empatía polos seres que nos rodean. A torpeza emocional lévanos a ter reaccións desproporcionadas e mal dirixidas, na que os resultados poden ser desastrosos para nós mesmos e para os que nos rodean. Na nosa cultura sempre sobrevaloramos o racional, aínda que ás veces nos vemos desbordados polas emocións. Por outra parte, hai que engadir que o xénero leva a homes e mulleres a comportarse segundo a tradición e é necesario desaprender estas crenzas. A nosa proposta, nas clases de educación sentimental impartidas en segundo, cuarto da ESO e primeiro de bacharelato, foron traballar a coeducación, a educación sexual, o concepto de masculinidade, a violencia de xénero, etc. E coa axuda de numerosas curtametraxes e reportaxes para a súa posterior discusión e interpretación. E como conclusión, hai que dicir que na maioría dos casos dos centros, ninguén se ocupa directa ou indirectamente de tratar os problemas da educación sexual e do xénero e, por tanto, déxense as portas abertas a estereotipos tradicionais. Bueno, eu vou falar de por que se orixinou o proxecto, é dicir, da súa orixe. E tamén de por que tivo tanta expectación, porque hai moitos proxectos educativos, pero este convertiuse nunha fonte de ilusións para alumnados. Para nós, o programa de educación sentimental, traballado nas clases de ética coa profesora Mercedes Oliveira, foi o noso primeiro contacto cun problema que está moi presente na nosa sociedade, que é a desigualdade de xénero. Nestas clases tomamos conciencia de que a creenza de que as mulleres son menos válidas que os homes non está en absoluto erradicada. Temos moitos exemplos onde podemos velo, é dicir, unha muller ou un home que estén desenvolvendo o mesmo traballo, a muller cobra menos. E, por exemplo, na casa, quen coida dos fillos, quen fai a comida, sempre son as mulleres. E, ademais, existe unha infinidade de detalles, onde podemos descubrir que o problema de desigualdade non está en absoluto erradicado. Para poder combatelo, primeiro temos que coñecer a súa orixe, en que aspectos se centra, e por iso é o que traballamos nas clases de ética. É dicir, traballamos o porqué que hai, o porqué existe este problema na nosa sociedade. Polo tanto, unha vez que xa coñecemos tanta información, cando visionamos o corto realizado pola realizadora galega Claudia Brenger, que se titula Vaca por fora, muller por dentro, onde se inspira no traballo da artista austriaca Petra Bucherer, foi unha maneira original e amena de traballar todo o que habíamos visto anteriormente. A curta é unha homenaxe a todas as mulleres que levan vaca. Como dixo Inés, son fonte do traballo invisible que realizan cada día, dese traballo que nunca é valorado e que tampouco é recompensado económicamente, pero que fan con todo o amor do mundo, para cuidar da súa familia. Pero unha das claves deste proxecto é que tivo unha gran aceptación polos alumnos, algo que non todos o consiguen. E por qué? Quizáis porque o que explico eu, o que explica o resto dos meus compañeiros, ten fácil comprobación. Tan só tivemos que mirar ao redor e ver as nosas nais e as nosas aboas e xa non fixo facer falta explicar máis cousas. O problema está aí presente. Polo tanto, como di a autora, o poder simbólico da vaca pon en conexión a todas as mulleres, xa se san aboas ou netas. E, partindo disto, empezamos a traballar. Empezamos a reflexionar e a acompañar as nosas redaccións. Nelas, as mulleres que levan a vaca serían as protagonistas. As protagonistas nun mundo que normalmente non as recoñece e nesta vez nas nosas redaccións se xan as que de verdade son as protagonistas. E agora va a falar Marta.